O Seminario de Onomástica da Real Academia Galega decidiu modificar o nome do Concello Lucense da Pastoriza, vixente hasta este ano, que pasa a chamarse oficialmente Pastoriza. Existe un consenso na investigación toponímica en vecellar este topónimo co étimo pastorician, pasteiro, que significa pasteiro, adxetivo derivado do termo latino pastum, participio do verbo pacere, que significa pacer. Pastoriza é un topónimo relativamente frecuente no país. Alén do Concello lugués, hai outras 15 entidades de poboación así denominadas o que inclúe este termo, así como unha parroquia no Concello coruñés de Arteixo. Todas as entidades de poboación con este nome figuran no nomenclátor de Galicia sen artigo. O Concello de Pastoriza naceu en 1840. A denominación oficial xurdiu sen artigo e mantívose ata finais do século XX, momento en que mudou para a forma a Pastoriza. Porén, os membros do Seminario de Onomástica da RAC sosteñen que esta mudanza non estivo sustentada nun uso real na fala nin tampouco na documentación histórica do topónimo. Así, na documentación medieval sobre o lugar e a parroquia de San Salvador da Pastoriza coincide en presentar o topónimo sen artigo inicial. Nun documento do tombo de Lourenzá datado en 1150 aparece de Britonia e de Pastoriza. Noutro documento da colección diplomática medieval do arquivo da Catedral de Mondoñedo, datado en 1478, figura a iglesia de Pastoriza. Esta mesma solución sen artigo é a que podemos ver en documentos dos séculos seguintes, como na comprobación do catastro de Ensenada de 1760 ou no dicionario de José Villarroel de 1810. Tamén figura como Pastoriza na prensa dos séculos XIX e XX, así como en textos literarios ensaísticos galegos anteriores á modificación do nome oficial do Concello, onde o uso é prácticamente exclusivo sen artigo. Como se puido comprobar a través de diferentes chamadas telefónicas e a conversas coa veciñanza, o uso vixente na poboación local e da contorna segue a ser sen artigo. Por estes motivos, o Seminario de Onomástica da Real Academia Galega dictaminou por unanimidade a forma Pastoriza para o nome da capital municipal da parroquia e do lugar.